Por iniciativa da Irmandade Xurídica Galega, representantes de distintas administracións e institucións públicas reuníronse no Paraninfo da Universidade de Santiago de Compostela para suscribir a declaración sobre o uso das linguas oficiais nas relacións entre a cidadanía e as forzas e corpos de seguridade do Estado. O encontro congregou máis de 80 persoas e contou cunha ampla representación institucional, xurídica, municipal e policial que puxo de manifesto o valor simbólico e práctico dun acordo destinado a normalizar o uso do galego nos procedementos oficiais, garantindo os dereitos lingüísticos da cidadanía e o prestixio social da nosa lingua. O presidente da Irmandade Xurídica Galega deu a benvida ás persoas asistentes, salientando o intenso traballo desenvolvido durante meses nos que a Irmandade Xurídica mantivo numerosas xuntanzas co propósito de sumar vontades, unir esforzos e facer posible esta declaración. Permitideme, en primeiro lugar, que en nome da Irmandade Xurídica Galega agradeza a vosa asistencia a este acto, en especial ás autoridades presentes, dona Aina Calvo Sastre, secretaria de Estado de Seguridade, que tivo a amabilidade de achegarse aquí onde a nós para presidir o acto, ao delegado do Goberno, don Pedro Blanco Lobeira, ao do secretario xeral de Lingua, don Valentín García Gómez, a da fiscal superior, dona Carme Eiró Bouza, e a da vicepresidenta e representante da Federación Galega de Municipios e Provincias, a alcaldesa de Betanzos, dona María Varela, así como o decano do Colexio de Abogados e compañeiro de Irmandade, don Xosé Manuel Fernández Varela. Facemos extensivo este saúdo aos parlamentarios, alcaldesa de Santiago e alcaldes e concelleiros, representantes da Axencia Tributaria, da Imelga e da Abogacía do Estado, dos colexios profesionais da Abogacía e da Procuraría, así como mandos e axentes das diversas forzas policiais, e singularmente o decano do Colexio Notarial de Galicia, o noso compañeiro don José María García Graíño. Esta xuntanza do Ixuga é un pouco especial con relación ao formato de anos anteriores, porque desde hai uns meses vimos traballando xunto coa Secretaría Xeral da Lingua e a Delegación do Goberno nunha declaración sobre o uso das linguas oficiais por parte das forzas e corpos de seguridade, polo que nos pareceu acaído que o acto deste ano estivese dedicado a estas forzas de seguridade e a presentación pública e sinatura do devandito documento. O texto final da declaración, cuxa redacción original é do magistrado compañeiro don Luís Villares Naveira, resultou dunha serie de reunións que mantivemos no Pazo de San Roque, con mandos da Policía Nacional, da Garda Civil, da Policía Autonómica, de Vigilancia Aduaneira, das policías locais, así como representantes da FEGAMP, da Axencia Tributaria, do Imelga e da Abogacía do Estado. Alí desenvolvemos un fructífero diálogo sobre os problemas e oportunidades que se suscitan alrededor da cuestión que nos convoca, e é obrigado recoñecer que todo iso non sería posible sen a activa participación e dirección de don Valentín García e don Pedro Blanco, cos que contraemos unha débeda de fonda gratitude. Por outra parte, da débeda que temos con o noso compañeiro Xosé González, nesta ocasión, como tantas outras, todos somos conscientes dela e que nos vai ser difícil de liquidar. Este traballo xurídico colectivo que hoxe formalizamos insírese na estrategia da Ixuga de ir tecendo vínculos e complicidades cos principais actores da vida xurídica e social, coa finalidade de agrandar os horizontes do uso da lingua e superar os límites tradicionais dunha actividade centrada no ámbito puramente literario. Como tantas veces repetimos, o futuro do idioma galego xógase nos espazos da medicina, do dereito, da economía, dos servicios públicos a elas aparellados, como é o caso da seguridade cidadá. Nesa liña, a Ixuga, somos sabedores de que a nosa lingua necesita vencellarse a actividades relevantes e, precisamente, entre elas, unha das máis sobresaíntes é a das forzas e corpos de seguridade do Estado, custodios, en definitiva, do sistema democrático de liberdades e que contan cunha presenza universal no territorio e en todos os sectores sociais. Unha policía que estea capacitada e poida traballar tamén en galego, constitúe unha baza capital para garantir o respeto aos dereitos lingüísticos dos cidadáns, promover o prestixio da nosa lingua e servir como catalizador do seu uso en outros ámbitos administrativos e xurídicos. Nas conversas destes pasados meses, constatouse que unha das vantaxes ou pontos fortes ao noso dispor é o elevado número de axentes policiais galegos e galegofalantes, razón pola que, polo menos a nivel oral, a utilización do noso idioma nas relacións cos cidadáns non presenta serios problemas. Outra cousa é a introdución do galego na escrita dos atestados, informes e procedementos. Aí os atrancos son semellantes aos experimentados noutros ámbitos, como, por exemplo, no noso mundo xurídico. Neste sentido, entendemos que as autoridades locais, autonómicas e estatais deben facer un esforzo para fomentar o uso escrito do galego e conseguir a súa normalización nas tecnoloxías, programas informáticos e modelos de expedientes de uso común.
Aproveito tamén a ocasión para recordarlles á Secretaría Xeral da Lingua e a Delegación do Goberno en Galicia a imperiosa necesidade de que se culmine a versión galega do programa Atenea que desde Ixuga vimos reclamando sin desmaio desde hai bastante tempo. En resumo, e para acabar, a declaración que imos asinar ten por finalidade conseguir unha conduta lingüística por parte das forzas policiais que estea baseada nos criterios de oferta positiva e oferta informativa do uso do galego, e convoca ao Ministerio do Interior para que no marco do Plan Estratéxico da Administración Xeral do Estado no territorio asuma un superior protagonismo no uso das linguas oficiais por parte das policías estatais ditando as normas e as instruccións oportunas. A Xunta de Galicia, para que o desenvolvemento do Plan Xeral de Normalización Lingüística e a través da Academia Galega de Seguridade Pública dirixe e potencie o proceso de normalización do galego nas policías autonómicas e locais, e as alcaldesas, alcaldes e concelleiros para que perseveren na estrategia de facer dos policías locais a imaxe visible dunhas corporacións comprometidas coa defensa da nosa lingua e nós, por nosa parte, para acabar, desde a Ixuga solamente nos resta poñer todo o noso afán para que esta ilusionante tarefa a que fraternalmente vos convocamos sexa un éxito para o ben do noso país. Moitas gracias. Na súa intervención, o decano do Colexio de Abogados de Lugo salientou a necesidade de garantir e normalizar o uso do galego nas relacións entre a cidadanía e as forzas e corpos de seguridade. Permitídeme simplemente que como abogado e, polo tanto, representante de un oficio que ten como función primordial a protección e a defensa dos dereitos dos nosos cidadáns, entre eles, como moi destacado, o de expresarse no seu idioma, agradeza profundamente, primeiro, por suposto, á Secretaria de Estado pola súa asistencia. Non é fácil, supoñemos, efectivamente, ter a disponibilidade para aproximarse a este salón, asinar este documento e participar, sobre todo, do significado que ten o mesmo. A Irmandade Xurídica polo esforzo e, especialmente, moi especialmente, a todos os mandos das forzas e corpos de seguridade do Estado cos que traballamos esta temporada, preparamos este evento, pola súa colaboración e pola súa magnífica disposición a dar un paso adiante na defensa e na protección de un dereito fundamental de todos os galegos e galegas que é o uso do seu idioma. Permitídeme, pois, simplemente unhas últimas palabras. Seguramente, calquer cidadán, cando se acerca a un axente da Garda Civil, a un axente da Policía Autonómica por unha cuestión ambiental, a un membro dunha comisaría de policía, fai unha declaración, seguramente ten unha conversa na que utiliza o idioma propio do país, non só eso, sino que, ademais, de cotío e, fundamentalmente, seguramente é respondido nese mesmo idioma pola persona, polo axente dos corpos e das forzas de seguridade que o atende amablemente e que presta tamén esa función esencial de protección dos seus dereitos e dos seus intereses. Que queremos, que necesitamos? Necesitamos dúas cousas, que esa inicial vocación se transforme despois en que ese atestado que vamos a ver nun expediente da Administración Pública, nun expediente xudicial, na Fiscalía, nun xulgado, conteña tamén ese atestado, esas actuacións no idioma en que se expresou a persona que en ese momento compareceu ante as forzas e corpos de seguridade do Estado. Para eso, evidentemente, necesitamos dúas patas fundamentales. A primeira, por suposto,
a colaboración de todos os membros das forzas e corpos de seguridade que estamos seguros que vamos a ter e, de feito, así nos comprometemos en este momento. E, en segundo lugar, tamén por parte das administracións, a Administración da Comunidade Galega, a Administración do Estado e as administracións locais, a implementación de aquelas ferramentas tecnolóxicas que fagan posible e que fagan fácil esa labor. Creo que eso é o que importa neste momento, creo que eso é o que nos temos que dirixir e creo que eso é o que a representación en que interveño agradezco profundamente a todos os presentes. Moitas gracias. A vicepresidenta executiva da FEGAN sinalou o papel esencial dos concellos na defensa dos dereitos lingüísticos da cidadanía, garantindo o uso do galego nos servizos públicos con plena normalidade e igualdade. É unha honra para a Federación Galega de Municipios e Provincias participar nesta Asamblea da Irmandade Xurídica Galega e facelo nun acto que simboliza algo tan importante como a colaboración entre institucións ao servizo da cidadanía. Quero comezar felicitando a Irmandade Xurídica Galega pola iniciativa de promover esta declaración institucional que constitúe un magnífico exemplo de cooperación entre administracións e institucións arredor dun obxectivo compartido, garantir que os dereitos lingüísticos da cidadanía sexan unha realidade efectiva tamén nas súas relacións coas forzas e corpos de seguridade. Desde a FEGAM compartimos plenamente ese compromiso. Os concellos sabemos ben o que significa a proximidade. Somos a administración máis cercana ás persoas, a primeira porta a que chama a cidadanía cando precisa unha resposta pública, cando solicita información, cando demanda un servizo ou cando atravesa unha situación difícil. Esa experiencia diaria ensínanos que a confianza tamén se construe desde o respeto á identidade de cada persoa e a lingua forma parte desa identidade, sen dúbida. Nese labor de proximidade desempeñan un papel esencial as persoas que conforman os corpos da Policía Local dos concellos. Son, en moitas ocasións, o primeiro contacto da cidadanía coas administracións públicas ante situacións que requiren axuda, orientación ou protección. Por iso, é fundamental que esa atención poida prestarse con plena normalidade na lingua que escolla cada persoa. Promover o uso do galego tamén dende as policías locais non é só unha cuestión de respeto pola nosa lingua, é tamén unha maneira de ofrecer un servizo público máis próximo, máis humano e máis acorde cos dereitos que o noso ordenamento xurídico recoñece á cidadanía. Os concellos galegos seguimos avanzando nesa dirección e facémolo impulsando tamén a formación, facilitando os recursos necesarios e consolidando unha atención na que o galego sexa unha expresión natural da proximidade que caracteriza ou debe caracterizar ao servizo público local. Este compromiso non é novo. O municipalismo galego leva décadas desempeñando un papel protagonista na defensa e promoción da nosa lingua. Xa nos primeiros anos da democracia, moito antes de que a normalización lingüística estivese plenamente desenvolvida, os concellos asumiron unha responsabilidade decisiva na incorporación do galego á vida institucional. A histórica declaración do Hostal dos Reis Católicos asinada en 1984 por 184 alcaldes e alcaldesas de Galicia marcou un fito nese camiño e continúa sendo unha referencia para todos e todas nós. Aquel compromiso coa implantación do galego nas administracións públicas e coa garantía dos dereitos lingüísticos segue plenamente vixente. Hoxe, a FEGAN, que representa aos 313 concellos galegos e as 4 deputacións provinciais, continúa defendendo ese mesmo valor, promovendo o uso do galego nos servizos públicos municipais, apostando
e apoiando a nosa cultura, colaborando co resto das administracións e impulsando que a nosa lingua estea tamén presente nos novos espazos da administración electrónica, das tecnoloxías digitais e da intelixencia artificial. Por iso, ten un significado especial a declaración que hoxe asinamos, coa que estamos reafirmando dereitos que xa recoñecen a Constitución, o Estatuto de Autonomía, a Lei de Normalización Lingüística e a legislación administrativa. Expresamos unha vontade compartida para que eses dereitos sexan cada vez máis efectivos e máis visibles na vida cotiá dos nosos veciños e veciñas. Esta declaración fala de formación, de atención á cidadanía, de incorporación do galego aos procedementos administrativos, aos sistemas informáticos e ás novas ferramentas tecnolóxicas. En definitiva, fala de normalidade, fala de realidade, porque unha lingua oficial acada a súa plenitude cando pode empregarse con absoluta naturalidade en todos os ámbitos da vida pública e cando quen decide utilizala sabe que será atendido con profesionalidade, con respeto e con plena igualdade. Hai que destacar tamén o valor institucional desta iniciativa. Hoxe estamos na mesma mesa representantes de administracións diferentes, con competencias distintas, pero unidos por unha convicción común, que defender os dereitos lingüísticos da cidadanía e fortalecer a nosa democracia é mellorar a calidade dos servizos públicos. O secretario xeral da Lingua destacou o valor dun acto moi necesario para a normalización do galego nas relacións entre a cidadanía e as forzas e corpos de seguridade, anunciando que avanzan con dilixencia os traballos para que o Atenea, o novo sistema informático de xestión procesual do Ministerio de Xustiza, estea dispoñible canto antes en galego. Todos que vos atopades hoxe neste Paraninfo, neste templo do saber, onde moitos dos nomes máis ilustres fundadores desta 5 veces centenaria Universidade de Santiago de Compostela nos observan un acto verdadeiramente significativo. Xa se dixo aquí e seguramente as voces que falen despois de min glosarán os obxectivos e tamén os avances tidos nos últimos tempos en canto ás forzas de seguridade do Estado e tamén no ámbito xurídico da lingua galega. O primeiro que quería manifestar é a satisfacción que por parte da Xunta de Galicia temos nos últimos tempos desta colaboración no marco da Irmandade Xurídica, pero nomeadamente, teño que dicirlo así, de forma moi clara, coa delegación do Goberno, para irmos da man no progreso e nos avances que moitas veces sabemos que non son todos rápidos que nos gustaría, ou a veces temos que admitir que esta é unha das materias pendentes da oficialidade das nosas linguas, xa non só en Galicia, senón no conxunto de todo o Estado español, para poder conseguir unha verdadeira normalización das nosas linguas neste uso. Pero os camiños están feitos para ser andados, e eu creo que se esta colaboración persiste, e se o facemos apoiados, como xa se comentou aquí tamén, polas tecnoloxías que nos asisten neste momento e que van ser un avance moi grande no ámbito da inteligencia artificial, dos traductores simultáneos, dos interpretadores de texto, dos lectores de texto, dos interpretadores de voz, vamos poder asistir a avances moi importantes neste ámbito. Convenios que puxamos en marcha con, por exemplo, o Colexio de Notarios, que está aquí tamén o seu decano, coa Colexio de Fiscais, que teñen que ver con esa formación tan necesaria do persoal ao servizo da Administración do Estado. Son avances importantes, e isto lle engadimos esa intencionalidade, esa formación cada vez maior de todos os operadores xurídicos que fan posible que cada vez o galego estea máis permeado no sistema xurídico. Sabemos que falta moito por facer, tampouco non podemos facer unha alegoría aquí a que está todo feito e amañado, pero hai indicios de que estamos avanzando no novo camiño. Un deles vai ser, seguramente o meu amigo Pedro, o delegado do Goberno, tamén se vai referir a isto, nos traballos que estamos
comezando xa a facer na traducción do programa Atenea. Eu sei que esta é unha das noticias máis esperadas da tarde de hoxe. Ese novo programa que constituirá o coñecido Minerva e que vai formar parte desa remuda dentro da nova oficina xudicial en todos os nosos xulgados, dicirvos que, aínda que faltan partes, digamos, do seu procedimento administrativo e algúns convenios por asinar, si xa a Axencia de Modernización de Galicia, AMTEGA, puxo a disposición da Secretaría Xeral de Políticas Lingüísticas os primeiros textos para poder proceder á súa traducción, e iso é en colaboración, como digo, co Ministerio de Xusticia, coa Delegación do Goberno, en realidade de todas as entidades que temos que interactuar para facer disto posible. Será máis ben pronto que a tarde, evidentemente é moi cedo aínda para poder falar de prazos, pero será un avance importantísimo para poder tramitar en igualdade de condicións de documentación tanto en galego como en castelán, que os nosos sistemas operativos en todo o sistema judicial estean preparados para isto, porque sabedes que isto vai favorecer que informes periciais, informes elaborados a partir tamén do persoal do Corpo de Forzas de Seguridade do Estado estean preparados. A seguinte etapa será ou está sendo a formación. Estamos falando de unha lingua de especialidade, onde calquer tipo de redacción, calquera informe, ten o léxico empregado, a fraseoloxía empregada ten unha relevancia especial. Por lo tanto, non podemos deixar o albur dunha redacción infortunada a tramitación dun expediente, o que poida poñer en cuestión os dereitos da cidadanía. Pero todo isto, se somos capaces de cooperar todas as entidades ata agora relacionadas, vexo tamén o responsable da Axencia Tributaria, unha parte moi importante tamén de todo este tecido administrativo, imos ser capaces de facelo, sempre xuntos e sempre coa intención de que a nosa lingua ocupe eses espazos que históricamente lle foron negados e que hoxe estamos, eu creo, nun lugar como este, de unha relevancia especial na historia, na actividade docente e da Universidade de Galicia, pois estamos en posición de poder aseverar e de poder asegurar e de poder confirmar que seremos e que estamos sendo capaces de facelo. A Fiscala Superior de Galicia incidiu na necesidade de que as forzas e corpos de seguridade do Estado empreguen a lingua propia na relación coa cidadanía, garantindo así o pleno respecto dos dereitos lingüísticos na prestación dos servizos públicos. Dice que Galicia é un país de palabras. Palabras que falan da nosa cultura, palabras que falan da nosa historia e tamén palabras que falan da actividade normal dos cidadáns nas administracións institucionais. E por iso, quero agradecer á Irmandade Xurídica Galega que me permita facer unha reflexión sobre unha cuestión que, aínda que aparentemente poida parecer secundaria, non o é en absoluto: o uso das linguas oficiais por parte das forzas e corpos de seguridade do Estado. Todos sabemos que a Constitución reconoce o pluralismo lingüístico. O noso Estatuto de Autonomía deixa ben claro que o galego é o noso idioma. Polo tanto, non falamos de algo meramente cultural ou simbólico, estamos falando dunha auténtica cuestión de dereitos. Porque cando unha víctima de violencia de xénero acude a unha oficina da Garda Civil, da Policía Nacional, da Policía Autonómica ou da Policía Local, cando un mozo se enfronta por primeira vez a unha denuncia, sigue a ser titular dos seus dereitos lingüísticos e, polo tanto, expresarse na súa lingua non pode nin debe de ser unha excepción. Ten que ser sempre a normalidade. Miren ustedes como forzas e corpos de seguridade do Estado ocupan un papel moi importante e unha posición moi sensible na cidadanía, porque moitas veces, ou case sempre, son a porta de acceso á protección pública. Polo tanto, a utilización do idioma co cidadán vailles permitir unha maior cercanía, unha mellor actuación e unha mellor prestación do servicio que lles ven encomendado na Constitución. Para o Ministerio Fiscal e para a Xudicatura, a lingua é moito máis que un instrumento de comunicación. A lingua é unha auténtica ferramenta procesual. Canto máis clara sea a declaración da vítima, canto máis contundente sexa a testemuña, ou canto máis claro sexa o investigado, millor será o servicio que se lle preste desde a Administración de Xustiza e moito máis completa e segura será a investigación. Pero non poden esquecer que as linguas non se deben de entender en un sentido de confrontación. As linguas non abren fronteiras, as linguas tenden pontes.
E defender os dereitos lingüísticos é unha manifestación da lealdade e da pluralidade e diversidade dun Estado democrático. Non quería agradecer, antes de rematar, quería prestarlle o meu agradecemento á Secretaria de Estado por haber tido a deferencia de desplazarse hoxe hasta aquí. Teño que dicirlle, señora secretaria, que aínda que está pasando moito calor, podolle asegurar que a climatoloxía está tendo moita deferencia con vostede. Quérolle agradecer tamén a Irmandade Xurídica Galega que poña por riba da mesa iniciativas como esta que nos fan entender que a verdadeira lingua, a xustiza é máis próxima cando se fala na lingua do xusticiable. Quérolle agradecer tamén a Pedro Pacheco, Jorge Rubal. Pedro Pacheco é o xefe superior do Corpo Nacional de Policía en Galicia. Jorge Rubal é o comisario xefe da Policía Autonómica de Galicia, a partir de hoxe comisario principal. Parabéns, Jorge. E quero lle agradecer tamén, aínda que non está, ao xeral da Garda Civil jubilado, Miguel Ángel García, por todas as reunións que tuveron ca Ixuga, por todas as aportacións e por a súa boa disposición para que o acordo de hoxe poida ser firmado. Para rematar, eu que son moi ourensana e moito dos meus, vou rematar como fago últimamente sempre, porque este ano é o ano oteriano, entonces vou rematar co que decía o meu paisano Otero Pedrallo, que decía que Galicia é, ante todo, unha maneira de entender o mundo. Pois unha maneira de entender o mundo é tamén a expresión da nosa lingua. E usala, respetala, e promover o uso diario da mesma é unha manifestación de cercanía de cara á cidadanía e unha manifestación de lealdade tanto á nosa Constitución como ao noso Estatuto de Autonomía. Quérolles dicir que desde a Fiscalía Superior de Galicia apoiaremos todas as iniciativas que vayan en pro dunha xustiza cercana, accesible e, sobre todo, galega. O delegado do Goberno en Galicia puxo en valor o traballo conxunto que fixo posible esta declaración, dando un paso importante para normalizar o uso do galego nas relacións da cidadanía coas forzas e corpos de seguridade do Estado. Hoxe é un día para celebrar que chegamos onde chegamos. E chegamos a firmar esta declaración gracias en parte á escoita, gracias en parte á tenacidade de José González está por aí escondido, pero hai que reconocer que efectivamente sin a súa tenacidade pois pouco máis houbésemos conseguido. O proceso de escoita, o proceso de colaboración e o proceso de, sobre todo, traballo conxunto. Creo que é algo que é absolutamente encomiable. Despois de moito tempo traballando en común, pedindo desde diversos sectores a necesidade de chegar a un acordo sobre o uso do galego dentro do que é o mundo da xustiza, dentro do que é a entrada ao mundo da xustiza a través dos corpos e forzas de seguridade do Estado, por fin fomos capaces de poñernos de acordo. Por lo tanto, hoxe é un día para celebrar a firma deste documento, porque creo que estamos todos no mesmo barco por unha vez. Todos, absolutamente todos. E creo que isto pode empezar a normalizar tamén o exercicio dun dereito fundamental por parte dos justiciables que é a utilizar a súa lingua e que sean escoitados, que sean recollida e que sean atendidos na súa lingua. E facémolo por parte de todos porque existe unha voluntade, dende logo, absoluta e completamente forte. Pero tamén é un día que temos que poñer punto e aparte e seguir traballando. Creo que é fundamental, o decía Valentín, por unha vez estamos traballando conxuntamente en que esas ferramentas que os órganos jurisdiccionais nos veñen demandando con reiteración durante tanto tempo, parece que por fin vamos a poñelas en galego. Por lo tanto, creo que é un punto de seguir traballando conxuntamente. Hoxe vou deixar que sexa a Secretaria de Estado de Seguridade, a querida Aina, a que tome a palabra e a que cerre o acto. Pero, sobre todo, quero dende aquí agradecerlo, porque tuvemos que, en fin, facer un oco para que estuvera con nós. E quero que quixen que estivera aquí por dúas razóns fundamentais. Primeiro, porque, como podedes apreciar, estamos falando todos en galego e a Aina, dende logo, é absoluta e completamente sensible con esa pluralidade lingüística. A Aina é balear e, polo tanto, tamén ten a súa lingua tan respetable como a nosa e, polo tanto, é dicir, con tanto cariño que a trata. Pero o maior abundamento creo que é unha demostración absoluta do compromiso do Goberno de España coa oficialidade do galego e coa necesidade de seguir afondando na pluralidade lingüística que temos desta riqueza que só ten España. Por lo tanto, creo que o feito de que estea aquí, pois despois de moitos reaxustes da xenda e, dende logo, deixando atrás ou ao lado moitos compromisos, creo que é o exemplo máis claro de que este Goberno está aposta, e desta vez sí, aposta
decididamente porque o galego sea esa lengua oficial de Galicia onde podamos expresarnos e, dende logo, onde podamos democráticamente exercer os nosos dereitos. Por lo tanto, moitísimas gracias a Ina, moitísimas gracias ao resto de compañeros de mesa, moitísimas gracias a todos os que estades aí, que tuvemos moitas e varias reunións e fixemos, traballamos moito tempo para conseguir unha declaración que a todos nos servise de punto de partida. E, dende logo, ten que ser un punto de partida. Hoxe empezamos, dende logo, un novo camiño que temos que seguir afondando. Moitísimas gracias á Irmandade Xurídica Galega porque creo que estamos facendo o acertado. O que debíamos facer fai moito tempo e por fin estáse facendo en Galicia e para Galicia. A secretaria de Estado para a Seguridade expresou o respaldo do Ministerio do Interior cunha iniciativa dirixida a garantir o exercizo efectivo do dereito das persoas a empregar o galego nas súas relacións coa Policía Nacional, a Garda Civil e os demais corpos de seguridade presentes en Galicia. He escuchado en muchas ocasiones, en las otras intervenciones, el agradecimiento por mi presencia aquí y esto es justo al revés. La agradecida soy yo. Y quiero agradecer también la presencia de las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado, de nuestros comisarios, de nuestros coroneles, policías, guardias civiles, autoridades, alcaldesa, hay más alcaldesas todavía además, autoridades civiles y militares, autoridades académicas. Para mí es un placer estar aquí y es cierto que las agendas, pues las de todo el mundo, tienen sus vicisitudes, la mía es viajera también, perdón por el lapsus geográfico, pero sobre todo querer es poder también, ¿no? Y creo que lo estaba explicando muy bien el delegado. Primero, era difícil decir que no al delegado de Gobierno en Galicia, porque es una persona persistente, que ustedes conocen bien, es una persona que suma esfuerzos, es un perfil muy constructivo y que trabaja extraordinariamente bien esa cooperación institucional y entre administraciones tan necesaria. Y me dijo además, tienes que venir. Y entonces ante eso era importante estar. Pero es importante sobre todo también la carga extraordinariamente valiosa que tiene esta firma de esta declaración. Las palabras importan y los rituales y los símbolos también. Y la carga simbólica de esta firma es de una trascendencia que es mucho mayor que la propia colaboración institucional, que es fundamental, y que nos trasciende a quienes estamos aquí, porque al final, en mi opinión, esta firma de esta declaración es un indicio de salud democrática. Y tiene que ver con que nos comprometamos por preservar, por proteger, por utilizar, por conocer el galego, sí, pero sobre todo por preservar, por proteger y por hacer crecer nuestros derechos y, por tanto, nuestra democracia. Para mí es claramente un síntoma de salud democrática y, en este caso, de buena salud democrática. Es cierto que llevamos muchos años y donde hay muchas personas que pico pala, a lo que me referiré posteriormente, y entidades como la vuestra, la Hermandade, querido presidente, que llevan mucho tiempo trabajando y afianzando tarea para que el galego en esta tierra pues, sea una lengua normalizada en su uso, presente en todas las esferas y hoy también con ese compromiso de su presencia que ya está, pero que tenemos que reforzar y reconocer en las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado. Pero no hace tanto tiempo que esto viene siendo así y nos queda un largo camino por recorrer. Creo que es muy importante también reconocer que incluso a nivel del Gobierno de España se han dado pasos necesarios, curiosos si los hubiésemos visto con la mirada desde hace 30 años, que quién nos hubiese puesto, ¿no verdad?, en el horizonte que nuestro país pudiera llegar a tener un Consejo de las Lenguas Oficiales y una oficina para las lenguas oficiales. ¿Quién nos hubiese dicho que cuando estábamos en este momento tan extraordinario de desarrollo tecnológico y de trabajo en red y de desarrollo de la inteligencia artificial pudiéramos tener un proyecto como Ilenia para fomentar también el uso de las lenguas oficiales en las herramientas de inteligencia artificial? O que hubiera un PERTE
después de esa pandemia fatídica, que conseguimos también en un liderazgo europeo, que en vez de recortes tuviéramos posibilidades de transformarnos y crecer, y que en esa transformación, en distintas esferas de nuestras vidas, también se incluyera dentro del ámbito de la nueva economía incipiente, la nueva economía de la lengua. ¿Quién nos hubiese hecho pensar que nuestro país estaría hoy en esa situación? Por supuesto, la integración de las lenguas oficiales como una medida dentro del Plan de Integración y Ciudadanía, y luego esa carga tan simbólica en nuestro Congreso de los Diputados, ese mérito de sus señorías cuando impulsaron y se tuvo a bien que todos los diputados y diputadas pudieran utilizar las lenguas cooficiales de una manera natural. Claro, llevamos ya unos cuantos años de democracia y esto acaba de pasar. Eso significa que nos mantenemos vivos en esa lucha, que lo hacemos con ese espíritu constructivo al que me refería antes y que vamos teniendo, yo creo que, éxitos consistentes. Pero no quiero restar ni un ápice de valor a la declaración de hoy. En las Fuerzas y Cuerpos de Seguridad del Estado en Galicia, y es sorprendente y además creo que es una fortuna, 9 de cada 10 de sus agentes, de sus miembros de las Fuerzas y Cuerpos de Seguridad del Estado destinados en Galicia son de origen galego. Es decir, que pensan e falan en galego. Creo que eso es un punto de ventaja importante. Pero esa ventaja no nos despista con la necesidad de cerrar y anclar bien el compromiso. Y ese compromiso tiene mucho que ver con lo que han señalado las personas, las autoridades que me han precedido en el uso de la palabra. Se hablaba de, en Galicia tenemos una forma de ver el mundo, ¿verdad? Y la expresión es la lengua. Bueno, y la lengua es lo que vertebra nuestro pensamiento. Pensamiento y lenguaje. Y al final es la lengua en la que soñamos, es la lengua en la que reímos, es la lengua en la que lloramos y sentimos el dolor, es la lengua en la que podemos expresar nuestro miedo, nuestro temor, nuestra incertidumbre, nuestra alegría, nuestra solidaridad, nuestra generosidad, nuestras ganas de seguir luchando, nuestra conmiseración. Esa es nuestra lengua. Y cuando nuestra lengua, el galego, su lengua, también es una lengua oficial, parece curioso que no podamos vivir con naturalidad que sea pues, la lengua con la que van a poderse dirigir a las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado, como a cualquier instancia de la administración, de cualquier administración, y que van a poder recibir también esa atención en esa lengua. Así que esta carga simbólica de la declaración de hoy lo que nos viene a afianzar es precisamente ese compromiso en seguir creciendo en ese ámbito que es el de la protección de los derechos de la ciudadanía. En el fondo, estamos apuntalando un ejercicio de libertad, que es la libertad de la expresión lingüística de nuestros conciudadanos y conciudadanas. Y me parece que eso, en términos de seguridad ciudadana, dice mucho. Dice, lo voy a decir en galego, a ver si me sale, que este es o momento de garantir que a seguridade cidadá pública en Galicia ofreza tamén seguridade lingüística. Eso es lo que representa esta declaración. Yo soy una catalano parlante y castellano parlante. Les voy a contar, si me permiten, una anécdota muy personal y breve. Yo soy hija de militar, concretamente del Ejército de Aviación, y cuando mi madre mallorquina, mi padre no, palentino, y castellano parlante, y cuando llegamos destinados a Palma, pues saben ustedes que en ese momento los hijos e hijas de militares teníamos la posibilidad de la excepción lingüística, es decir, quedar exentos. Porque al ser hijos de militares, pues podíamos luego tener otro destino, ¿no? Nuestros padres, y por tanto, nuestros padres, porque madres militares no había en mi época. Y por tanto, pues se nos exceptuaba, se decía aquello de usted no tiene que ir a las clases, en aquel momento eran clases, no había un programa de inversión todavía, de normalización lingüística, pero ya estaba el catalán en la escuela, en ese caso, en mi caso, en el instituto, no, en la escuela, y quedaba pues esa excepción. Entonces yo me dirigí a mi padre tan contenta y dije, pues mira tú, una menos, ¿no? Y dije, oye, pues que me tienes que firmar
esa autorización donde voy a prescindir de esto, ¿no? Y mi padre me dijo, disculpa. Claro, yo dije, pero si es que nosotros, total, ¿no? Esto me dijo, no, perdona, que vamos a renunciar a la posibilidad de aprender la lengua en la que aspiramos a que acabes desarrollando, o sea, tu vida y que define al territorio en el que nos hemos venido a vivir para quedarnos. Me dijo, espabila. Para mí aquello fue, de verdad os lo digo, un revulsivo maravilloso, porque me rompió mucho el esquema, ¿no? El esquema en muchos sentidos. No me voy a extender. Pero claro, acabó transformándose en mi lengua. Yo nací en Palma, viví muchos años en Zaragoza, destinada a mi familia, y cuando volví, acabé terminando trabajando, académica que también soy, como muchos de ustedes, en la Universitat de les Illes Balears, en catalán. Para mí, esta defensa es una defensa de una lucha de justicia, de una lucha de libertad, por la libertad, pero sobre todo, vuelvo a insistir, creo que cando a lingua e a seguridade van da man, a principal beneficiaria é a democracia. Y quiero agradecer mucho a las organizaciones que lo hacen posible, a las administraciones y a las personas. Una de esas personas que estiró unos principios de esa presencia de la cooficialidad en nuestras fuerzas, de las lenguas cooficiales, ¿no? En nuestras fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado fue Joan Mesquida, cuando fue director general de la Policía Nacional y de la Guardia Civil, mallorquín. Y aquí se han mencionado, y con permiso de Xose, pues también a Xose y a todas muchas otras personas que han hecho posible que hayamos llegado hasta aquí, y a todas las que han hecho posible la organización de este acto. Pero me voy a permitir la licencia de mencionar a alguien que no está, a quien yo no conocí, pero que siempre he tenido muy presente gracias a su hija. Y quiero mencionar la gran aportación en esta lucha del general, ¿no?, Gonzalo Jar Couselo, donde ese compromiso con impulsar una asociación de funcionarios que trabajaran para avanzar en la normalización lingüística, junto con su compromiso con la defensa de los derechos humanos. Pero ese compromiso con los derechos lingüísticos yo creo que ha significado pues mucho para esta tierra, y estoy convencida que Ana, su hija, que hoy nos acompaña, tiene muy presente esa lucha que vivió en su casa, que experimentó piel con piel en el acto de hoy. Así que muchas gracias a ese general y a tantas y tantas personas que nos han empujado hasta llegar hoy aquí. La lucha continúa, pero este es un gran paso. Felicidades y a disfrutarlo. O himno galego resonou no Paraninfo nas voces dos asistentes, poñendo o broche institucional a un encontro que reforzou o compromiso e os acordos en defensa da nosa lingua.